Bueno, imos tratar o tema da Biblia desde dúas perspectivas. Primeiramente falarei eu sobre co título de O desafío da traducción da Biblia desde unha perspectiva, digamos, estrictamente editorial. E logo, Xosé Fernández Lago, para nós é sempre Pepe Lago. Pepe Lago falará desde a perspectiva de biblista do tema da traducción, pero desde a súa perspectiva de biblista. Ben, comenzo eu, polo tanto, con este tema do desafío da traducción da Biblia. A editorial SEB ten entre as súas finalidades a edición, venda e difusión de libros, revistas e outras publicacións de carácter relixioso, social e económico. A promoción de toda clase de traducións, estudos e traballos complementarios ou auxiliares das actividades antes citadas. Ben, de feito, digo aí de carácter social e económico. Ben, SEB nos seus comezos publicou libros de tipo económico e social, logo conforme as editoras generalistas se foron metendo neses campos, SEB foi deixando e centrouse no libro de carácter relixioso. Na primeira etapa de SEB, co liderado de Xaime Isla, e tamén coa súa presidencia, a publicación de textos bíblicos foi sempre unha prioridade. De feito, é tanto así que, téndose constituído SEB o 15 de decembro do 1966, sen embargo, SEB ten unha prehistoria de publicacións porque o seu primeiro libro publícase no ano 65. Un ano antes, publícase co seu logo, co logo de SEB, editado por Editorial SEB nas edicións do Adro. Previamente, incluso a esta publicación, a xente de SEB, que aínda non estaba constituída en sociedade anónima, tiña participado dunha maneira moi activa na campaña a prol da aprobación do galego como lingua litúrxica. Este pequeno libro, que é a Palabra de Deus, Evanxelios, é a traducción dos 4 evanxeos que fixeron Xosé Morente Torres e Manuel Espiña Camallo. É un libro que está traducido dende o grego, onde Morente traduce os 3 evanxeos sinópticos e Espiña traduce o Evanxeo de San Xoán. Este libro leva a autorización para imprimirse do cardeal Quiroga do 6 de novembro do 65 e tamén unha nota que xa é do 6 de agosto de Francisco Vales Villamarín, que é secretario da Real Academia Galega naquel momento, no que dá conta de que os tradutores solicitaron ditame lingüístico á Academia sobre a traducción dos evanxeos, e ese ditame foi emitido polos académicos Enrique Chao Espiña, Ricardo Carballo Calero e Aníbal Otero Álvarez. No colofón, cítase como data de remate de edición o 24 de Nadal do ano santo compostelano de 1965. Ben, este é o primeiro libro editado por SEB na súa prehistoria como editorial e que vai facer 60 anos para o ano que ven, que veremos como conmemoramos esta edición. Xa no ano 67, constituída xa a editorial, faixe unha edición dos Salmos en traducción de Estravís, que ven confirmar como a edición dos textos bíblicos era unha prioridade para a editorial.
Pero é a partir de 1973 cando SEP formula o que é, dunha maneira decidida, o que é a traducción da Biblia. Non ir publicando libros soltos, senón publicar a Biblia íntegra. Antes de dar este paso, prodúcense en SEP uns movementos que é importante sinalar. Como é, primeiro, no 1970 incorpórase Quico Domínguez á editorial. Quico Domínguez fora alumno de Xaime Isla na Escola de Peritos de Vigo. Antes de irse para Bilbao a estudiar enxeñería, fora alumno de Xaime Isla en Vigo. Cando volveu para Vigo para traballar xa como enxeñeiro, entón púxose en contacto con Xaime e dai veu a súa incorporación a SEP. No ano 1971 incorpórase Alfonso Zulueta. Alfonso Zulueta estaba de notario en Marín, estaba tendo unha actividade cultural moi importante en Pontevedra, no Cineclub, no Ateneo, tal, unha persoa xa recoñecida no campo cultural, e foron os Fontenla Pais, Xosé Luís Fontenla Méndez e Fontenla Fillo, Xosé Luís Fontenla Rodríguez, os que falaron con Zulueta e foron os que fixeron por incorporalo a SEP. E tamén, no 71, dase un cambio na presidencia de SEP, deixa a presidencia Xaime Isla e collea Domingo Fernández del Riego, que estivo na presidencia moi pouco tempo, pero foi ese período no que se produciron cambios. Ben, xa no ano 1972 faise dous cambios decisivos, que son que Alfonso Zulueta pasa a ser presidente e Quico Domínguez entra como director xerente. A partir de aí, no 1973, é cando se toma o acordo en firme da tradución da Biblia dende as linguas orixinais. Todo o mundo era consciente de que era un desafío realmente, si non imposible, si moi difícil para unha microeditorial como era e como é SEP, non? Pero, bueno, plantexouse ese desafío. Primeiramente, en febreiro do 73, valoráronse unhas opcións máis factibles, como eran a publicación da traducción que estaba facendo naquel momento da Vulgata ao galego Manuel Casado Nieto. Entón valorouse a posibilidade de publicar esa traducción. E logo tamén se valorou unha segunda posibilidade, que era facer a traducción dende unha lingua moderna, concretamente dende unha traducción que se consideraba que era boa do francés. Facer a traducción do francés ao galego. Ben, estas opcións máis doadas desde o punto de vista da súa realización foron desestimadas e finalmente optouse pola traducción desde as linguas orixinais. Esta decisión da traducción desde as linguas orixinais non consta o día concreto que se tomou esa decisión, non consta nos libros de actas de SEP que eu revisei para isto, pero consta na memoria e nos cadernos de apuntamentos de Quico Domínguez. Entón, esa decisión tomouse nunha reunión en Vigo, nun local que tiña o Padre Seixas, e ali estaban
polo menos Zulueta, Quico Domínguez, Domingo Fernández del Riego, o Padre Seixas e posiblemente Xaime Isla e Xosé Luís Fontenla Méndez. Aí xa se planteou de maneira decidida a traducción desde as linguas orixinais. Curiosamente, a persoa que puña máis reparos para tomar esa decisión era o Padre Seixas, non? Unha persoa que non é nada sospeitosa de falta de entusiasmo ou de ter medo a tomar decisións arriscadas. Evidentemente, porque era o que tiña máis reticencias para unha medida dese tipo. Era o único clérigo do grupo e, polo tanto, era o que tiña máis coñecementos, aínda que el non fose especialista, era o que se facía unha idea máis exacta de cal era o traballo que esperaba. Os demais, ao mellor, non tiñan unha idea moi concreta, pero el, facíase unha idea máis exacta do reto que era eso. E entón, puxo as súas dificultades, ao final a cousa saiu adiante e coa sorna, co humor que el tiña, conta Quico, que ao final lle dixo, non recordo as palabras exactas, pero algo así como eso que está aí posto, que é Quico, se o conseguimos, poñémosche unha estatua na Alameda. Ben, efectivamente, conseguiuse. Esta medida que foi tomada nunha xuntanza máis reducida en Vigo foi levada a un Consello de Administración que se celebrou xa en novembro en Santiago. Nese Consello de Administración xa o presidente, que era Zulueta, xa falou de que se ia levar adiante o proxecto de traducción da Biblia desde as linguas orixinais, que estaría feito por un equipo de especialistas que contaba co apoio do arcebispo de Santiago, que naquel momento acababa de tomar posesión, había moi pouco, Monseñor Suquía, e que nese primeiro momento o equipo estaba coordinado por Andrés Torres Queiroga. Ben, na acta dese consello, o secretario, que era Xosé Luís Fontenla Rodríguez, con pena, digamos, lido desde hoxe, non recolle exactamente o acordo como me gustaría a min que estivese recollido, non? Porque non recolle expresamente que esa traducción estaría feita desde as linguas orixinais e tal, pero, evidentemente, cando Zulueta fala de que é un proxecto realizado por especialistas co apoio do arcebispo e tal, era ese proxecto do que se falara en Vigo moi pouquiño antes. Hai outro acordo nese Consello de Administración, que é o feito de que a proposta do doctor Agustín Sisto Seco tómase a decisión de nomear unha xunta ou unha comisión mellor económica para ir buscando a maneira de financiar todo este proceso. Evidentemente, cando se toma a decisión de nomear unha xunta económica é porque o proceso xa está completamente en marcha. Ben, diréis, para que se quería diñeiro se realmente todo o mundo traballaba, ou casi todo o mundo traballaba de balde? Bueno, porque sempre hai gastos de múltiples tipos e tamén había que ir facendo un peto para a edición da Biblia. Gastos que hoxe en día son quizáis bastante impensables, non? Algúns dos traductores entregaban os materiais en manuscrito.
Entendo que Andrés e máis Pepe non, que o entregarían a máquina. Pero había traductores que entregaban os materiais en manuscritos, que había, e non sempre cunha caligrafía perfectamente lexible, que había que mecanografar, o que daba lugar a unhas complicacións tremendas, porque non sempre o mecanografado era posible facelo perfectamente ben. Entón, o traductor tiña que volver a corrixir o mecanografado e tal, e logo o mecanografado pasábase a imprenta, que de novo había que volver a teclear no ordenador, porque daquela xa as imprentas tiñan ordenador, había que volver a teclear de novo, porque non se pasábase o mecanografado, non se lle pasaba nunha memoria digital. No? Entón, todo iso era fonte de complicacións, de erros, de tal que, bueno, Pepe falará que na primeira edición da Biblia se acaban atopando facilmente, non? Ese tipo de cousas. Ben, quero citar, porque me parece importante, a historia está feita por persoas, e moitas veces simplemente con decir uns cuantos nomes xa nos facemos unha idea do que pasou. As persoas que estaban nese Consello de Administración no que se tomou a decisión desta traducción da Biblia, para min son ben merecentes de que sexan lembrados. Non estaban Alfonso Zulueta, Quico Domínguez, Xosé Luís Fontenla Rodríguez, Ramón Barral Andrade, Xaime Isla, Agustín Sisto Seco, Xosé Luís Fontenla Méndez, Domingo Fernández del Riego e o Padre Seixas. Eses son a memoria destas persoas que a min me parece digna de que sexan os seus nomes lembrados, non? Pero hai que ter en conta outro aspecto, que é que os tradutores eran galegofalantes. Algúns xa eran persoas con un dominio da lingua escrita que tiñan demostrado en diversas publicacións. Pero tamén había tradutores que non tiñan experiencia de escribir en galego. Entón, créase unha comisión, un grupo de asesores lingüísticos para axudar tamén neste sentido a aqueles que tivesen problemas de tipo lingüístico na traducción a resolvelos. Hai que lembrar que se estas traduccións comenzan no ano 74, os medios dos que se dispuñan, aparte de non dispoñer de ordenador, casi non se dispuña de medios, de gramáticas, de dicionarios. Sí, había gramática de Carballo Calero, había o dicionario de Franco Grande e o de Don Eladio. O de Don Eladio xa era moi difícil de conseguir, pero non había, non podemos imaginarnos a situación de hoxe, non tiñamos, nin moito menos había os recursos cos que se conta hoxe en día. Ben, para este proxecto cóntase ao final con 35 persoas que eu chamo valedoras da Biblia, non? Nesas 35 persoas non conto as persoas de SEP. Se aí non están Quico Domínguez ou Alfonso Zulueta, non. Aí están, pero nun apartado que iría no último, que é o de colaboradores económicos. Ese grupo está formado por 13 tradutores, coordinados por Andrés Torres primeiramente, e logo incorpórase tamén Xosé Fernández Lago, 8 asesores lingüísticos e 14 colaboradores económicos. Isto é o que corresponde á primeira edición da Biblia, que é do que estou falando. Logo, houbo hasta unha cuarta edición e o número de colaboradores foise
engadindo, só podo dicir que para a cuarta edición houbo unha corrección lingüística moi a fondo no que colaboraron 14 persoas. Por lo tanto, habería que engadir a esas persoas que aparecen aí. Así que ese número de 35 refírese á primeira edición, pero non é un número pechado. A cousa non foi rápida, pero aínda así, no ano 1979, edítase o Novo Testamento. Para a edición do Novo Testamento, SEP non tivo ningún tipo de axuda económica, de financiamento económico. Conseguiuse facer, como se facían as cousas, pedíndolle a un e pedíndolle a outro, non? E no ano 89 sae a primeira edición da Biblia. No ano 89, cando se edita a primeira edición da Biblia, Seixas xa estaba moi enfermo, porque senón estou seguro de que aínda había facer algunha rexouba, non, con Kiko Domínguez, cando se logra aquilo que parecía tan difícil. Bueno, agora podémonos preguntar como é posible que unha editorial tan pequerrecha como SEP puidese levar adiante este proxecto. Evidentemente, antes falaba da parábola do grán de mostaza, non? Que é moi pequerrecho e acaba facendo unha árbore na que aniñan os paxaros. Ben, a parábola que narra Mateo fala do reino dos ceos. Pode parecer excesivo comparar o traballo de SEP co reino dos ceos, pero tamén é certo que xa, gracias á lectura de teólogos como Andrés ou como Padre Cavada ou así, sabemos que a distancia entre o divino e o humano xa non é ese abismo no que fala o Antigo Testamento, non? Entón, xa temos aí unha cercanía e tamén os humanos podemos conseguir metas que parecían prácticamente imposibles e conseguir que a editorial máis pequerrecha de todas poida lograr un froito como é o da traducción da Biblia. Outra cousa que nos podemos preguntar é si, por exemplo, a día de hoxe, o sistema editorial galego, o sistema cultural en conxunto, pero o sistema editorial de maneira particular, sería quen de sacar adiante este proxecto de maneira comercial, non ocupando as horas que non ten a xente, senón de maneira comercial, pagando a cada quen o que corresponde polo seu traballo de traducción, de corrección, do que fose, non? O certo é que debía ser posible, e seguramente, se se quixese, sería posible, pero para nós, na cuarta edición da Biblia, que sacamos no ano 22, aínda non foi posible, e tivemos de novo que recurrir á xenerosidade, á gratuidade da xente que cobra, como na primeira edición, cun exemplar da Biblia, non? Iso é o pago que lle demos a xente. Na primeira edición, aínda fixemos un exemplar encadernado no que vai o nome de cada un. Pero aínda nos estiramos un pouco. Pero na cuarta non fixemos nin iso. Pois os correctores que tanto colaboraron levaron un exemplar da Biblia e iso foi a súa paga, aparte da que teñen ben merecida no reino dos ceos, como decíamos antes. Bueno, para ir rematando, permitídeme que fale dunha lembranza que é
do primeiro exemplar da Biblia, ou, se se quere, do primeirísimo exemplar da Biblia. A miña lembranza é dunha tarde de mediados de agosto. Se teño que poñerlle data, poríalle o 16 ou 17 de agosto, moi preto do día 19, no que saímos de Vigo, Zulueta, Kiko e máis eu. Conducía Zulueta, que lle encantaba conducir. Traíamos no coche un paquete no que viña o primeirísimo exemplar da Biblia, que era o exemplar da Biblia que o presidente da Xunta lle ia agasallar ao Papa na súa visita a Santiago uns días despois. Ben, seguramente Zulueta tivera ocasión de ver o exemplar, porque imagínome que o encadernador, antes de empaquetalo, yo ensinaría para, digamos, ter aprobación do seu traballo, non? Pero os demais non víramos ese exemplar para nada, polo tanto, traíamoslo ali no coche, pero coa ansia de velo, pero nada máis. Hasta que chegamos aquí abaixo, onde está o despacho do presidente da Xunta. Aí estaba o presidente Fernández Laxe, o vicepresidente Suárez Vence, e aí non aparece na fotografía que conseguín, non aparece a Biblia, pero está por aí. Tamén eu estou como testemunha un nariz que hai aí e unha cella. E nesa hora entregámoslle ao presidente da Xunta ese primeirísimo exemplar da Biblia, e por vez primeira puidemos velo, non collelo nas mans, porque é dun blanco inmaculado que só nun día de branco collelo nas mans vaise manchar, non? Pero sí velo. Uns días despois, a ver onde está isto, onde o temos. Uns días despois, o día 19, o presidente da Xunta vaille entregar ao Papa ese primeirísimo exemplar da Biblia. Moi ben, o Papa abre a Biblia e lee moi rapidamente, como podedes ver, o Salmo 119, que é un salmo longo, no que se di: o principio da túa palabra é a verdade. E tamén se di: non quites da miña boca a palabra sincera. Mais nada, moitas gracias, que sexa para ben.